A celebración do capítulo serenísimo do Albariño este domingo volve enfrontar a orde co Concello de Cambados. O ente solicitou o pasado venres o apoio loxístico municipal pro acto, que finalmente foi denegado polo Goberno. Outras edicións o Concello achegaba elementos como cadeiras, mesas ou a presenza de Protección Civil. Tens que presentar un plan de contingencia, un protocolo de actuación, un informe, digamos, do impacto que pode ter e todas as medidas higiénico-sanitarias pertinentes. Aquí non se presenta nada, preséntase un papel manuscrito e, ademais, solicítasenos, eu creo que dunha maneira un tanto irrisoria, unha colaboración, cando nós xa decidimos fai 2 meses e así se fixo público que non iba a haber ningún evento de Albariña. Segundo Cordal, con este posicionamento só están a exixir que se cumpran as normas que dispuxo a propia Xunta de Galicia. Entre elas está a recomendación de que nas reunións privadas non se xunten máis de 25 persoas. Descoñécese cantos convidados asistirían aos actos do capítulo, pero trascendeu que se solicitaron 125 cadeiras. Non temos ningún problema en que se realicen os actos que cumplan todos os requerimentos. Non estamos nun ano normal, non estamos nunha situación normal e, dende logo, nós o que facemos é seguir as propias indicacións, as propias normativas e as propias recomendacións da Xunta de Galicia. O que non nos parece de recibo é que haxa, digamos, entidades que pretendan, digamos, vivir unha realidade diferente e estar ao marxe do que toda a cidadanía pois temos que cumplir. Ademais, pro edil de Seguridade Cidadá, a decisión de manter o capítulo é unha irresponsabilidade, máis aínda cando o Concello decidiu que non celebraría a festa do Albariño deste ano pola COVID-19, na que só se van manter as actividades de carácter sectorial organizadas polo Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. Igual que nos parece unha decisión irresponsable pola súa parte proceder desa maneira, sería tamén irresponsable pola nosa parte, como representantes lexítimos de Cambados, da cidadanía cambadesa, pois autorizar sin máis unha solicitude que non está correctamente presentada e que, dende logo, parece en certa medida unha tomadura de pelo, non? O Concello de Cambados non organiza, non hai festa do Albariño e se non hai para ninguén. A intención da orde era celebrar 2 actos, o irmandamento coa Confraría Portuguesa do Rabelo o sábado e o capítulo serenísimo o domingo pola mañá. Segundo os organizadores, sería un evento restrinxido, o que só se podería asistir con invitación nominal.